Doi agora a palabra a Ana Luna, que sería outro chance máis de do, un pouco do traballo de Xela, no? eh, que a necesidade da traducción ao galego, falará a idea que ela vía como, como normal, entendo, para e necesaria para, para un povo que acabe a súa dignidade e unha lingua, e que a necesaria traducción desde outras linguas, bueno, o diálogo coas outras linguas do que a alumna especialista polo seu traballo sempre vinculado a, a traducción na Universidade de, de, Vigo, ao grupo, ao grupo Buitraga, e nada máis, deixo che a palabra para que nos contés algo de Xela. Grazas. Moi ben, pois pues moitas grazas, eh, Belén, e quero tamén comenzar a miña intervención agradecendo eh, a Academia que contase conmigo para estar hoxe aquí, eh, para min a verdade que un momento feliz, ademais porque é a primeira vez que estou aquí e bueno, vai haber reformas e espero que iso pois evidentemente Ai, perdón. gracias. Digo que, eh, que estou especialmente feliz por estar eh, hoxe aquí e agradezo, por suposto, o convite á Academia e, en concreto, a Marila Galeixandre, que foi quen me contactou pois, personalmente para, pois, eso, para convidarme e, e teño que, bueno, corresponder, pois, pues, como é lóxico, agradecéndolle esa, esa especial diferencia que tivo conmigo, porque teño que dicir, e non é por, digamos, levar a contraria a, a Belén, pero non son um, tradutora traductora ou e intérprete, sino que son docente, eh, fundamentalmente, na Facultade de Traducción, eh, Filosofía de Traducción, que así como se chama, Eh, Hoxe en día, eh, na Universidade de Vigo, levo moitos anos impartindo docencia fundamentalmente eh, dende cara á lingua galega e é no que me sinto moi cómoda e, e satisfeita e bueno, espero eh, seguir así ata que remate a miña trayectoria profesional si fixen algunha cala no que sería o mundo da, da traducción, ¿no? como bueno, se fixo no seu momento e eh, como fixeron moitas persoas que, bueno, pois pues que de maneira voluntaria e xenerosa moitas veces tamén pues, contribuíron a, a, a conformar un corpus de traduccións que era necesario nunha, nunha altura, nun período moi concreto da, da nosa historia recente. E, e bueno, como xa... Eh, bragado expuxo con anterioridade pois todas esas eh, eh circunstancias, non? que contextualizan un pouco eh o que sería a miña exposición, pois primeiro agradeciónlle, non? que que o fixese para darnos ese marco contextual que é moi importante e tamén eh quero agradecerlle pois que nos fose fornecendo ao longo deste ano tan bonito, deste ano dedicado a a Xela Arias, non? con todas esas facetas desta desta persoa, non? Escritora, traductora, editora, eh, poeta evidentemente, non? E, e moitas máis cousas, non? Das que se falaron aquí estes días e das que se seguirán eh seguirá a falar, espero. Mm, a ver, a min eh o que máis me me interesa evidentemente é eh ese esas esa maneira na que eh se, la se posiciona, non? E como se posiciona eh cando, cando se manifesta e cando se manifesta sobre todo pois sobre no? o que a mí me interesaba que era a faceta de traductora. Entón, eh, vou intentar mm, pasar por alto algunhas cousas que xa se comentaron aínda que están incluídas eh, no texto e, e vou, vou intentar eh, non ler todo pero si sí, non a maior parte das, das cuestións que, nas, que, nas que quero facer fincapé. capé eh e bueno, como digo, vou intentar evitar algunhas eh que xa se comentaron, pero hm mm, si sí, eh eh quero destacar esa parte, non que ás veces non se non se coñece do que é, pois esa esa maneira de de contar como é a experiencia eh dunha traductora e como conta esa experiencia, non? Eh fóra do que é, digamos, o seu traballo eh silente e silencioso, e eh, solitario, non? Como é moitas veces o traballo da da persoa que traduce este ano de celebración da figura de Cela Arias, non permite entón pois percorrer con Nova Luz a súa obra literaria e eu mm, estou especialmente feliz porque contribúe a sistematizar a súa obra traducida, a analizar as circunstancias do seu proceso traductor e a poñer en valor as persoas que traducen. É dicir, isto é Dar a coñecer e difundir a importancia do traballo das persoas que traducen para a conformación dun sistema do sistema editorial galego así como para a historia recente da traducción. Tamén a das mulleres traductoras movendo os marcos. Compre lembrar que nas primeiras décadas da democracia, e mesmo ainda na actualidade para o caso da traducción literaria, a de maior prestixio, as mulleres desenvolven o papel de traductoras como creadoras silentes de segunda categoría e para elas competir coa, pola autoridade, pola paternidade dun texto, sempre resulta máis complicado. Isto é facerse ver ou aparecer na coberta en pé de igualdade coa autoría, por exemplo. María Luisa Alba de Santa Marina, Sabela Álvarez Núñez, Marta Balaguer, Teresa Marcia, María Teresa Barro, Beatriz Carvalla, Moncha Fuentes, Rosa María Vilariño, Carmen Hermida, Esperanza Mariño, Mónica Martínez Rial, Anicia Miranda, María Victoria Moreno, María José, Josefa Senín ou Suana Torres, entre moitas outras, por veces anónimas, traduciron obra literaria neses primeiros anos da transición nun período falto de ferramentas, como se comentaba anteriormente, escasos diccionarios monolingües, algún bilingüe castelán-galego, glosarios, estudos gramaticais, manuais de estilo, etc. Mulleres, minoría dentro da minoría. Muller, traductora galega. As que se lles debe recoñecemento. Sela Arias compartirá en sincronía con todas elas a tarefa de traductora, pero na miña opinión, a diferenza da grande maioría e aínda que ela escribe dende ben nova, Arias non é unha escritora que traduce, senón unha traductora profesional incipiente que chegará a contar con significativo volume de traduccións. O cómputo, tendo en conta non só os textos literarios e só en volume, pois atinxe unhas, uns 40 volumes eh, de traducción en 20 anos, unha traductora entre homes traductores, como xa se comentou, que forman parte do canon e do campo literario do momento, como Darío Xoan Carlos Casares, Antonio García Teixeiro, Salvador García Bodaño, Miguel Anxo Fernanguello, Enrique Arguindei, Basilio Losada, Gonzalo Navaza, Francisco Macías, Antonio Pichel ou Francisco Pillado, entre outros. A traducción estuvo presente dende ben cedo na vida da poeta e foi un laboro que lle dedicou moito tempo. A súa obra como traductora, as moitas páxinas traducidas en lingua galega e reescritas por Selarias, dende diferentes linguas, espazos e tempos de distintos xéneros e temáticas, por vontade propia e allea ou allea, ofrecerlle obter ingresos como unha auténtica profesional que non esquecía reivindicar condicións laborais dignas, dicía ya Perozo nunha entrevista. La traducción non é precisamente las cosas mejor pagadas, aunque los trabajos culturales e de creación, en el fondo e en la forma, nunca están realmente pagados. Ademais, esa actividade de traductora iría damando o seu compromiso e militancia, formando parte de colectivos como a Asociación de Traductores Galegos, acompañando así os seus fundadores, Valentín Arias, Julián Maure, Antón Santa Marina, Xavier Senín e Antón Palacios. Ou traballando co Consello de Redacción na revista Viceversa dende a súa Constitución en 1995. A revista, que hoxe se pode sentirse orgullosa de contar co prepio Sela Arias de Traducción creado en 2018 pola Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación. Sela Arias foi constructora consciente do momento histórico que vivía, da ilusión que se creaba coa apertura da transición democrática, máis tamén das incertezas que xeraba. Arias emancipase moi nova como traballadora cultural independente, sendo testemunha do que estaba a suceder no ámbito editorial e dando testemunho sobre a súa actividade como traductora. Son tempos nos que aínda están presentes as pegadas da xeración nos, na busca de empatía con un suposto celtismo ou coatlantismo, naquilo que se aceitaba a ideoloxía cultural dos que se interesaron pola traducción, as elites do galeguismo. En a procura tamén da denominada literatura universal non? de autoría ou de autores, homes non? brancos occidentais que se expresan en linguas hexemónicas, que quere anovar a propia, eh, a propia con escasa representación da muller escritora. Como mostra, das máis 20 autorías que Xela Arias trasladou ao galego, só cinco delas son mulleres. Un canon patriarcal que xa estaba a ser cuestionado e revisado dende a festa da palabra silenciada. Non se pode entender a traductora sen ter en conta as condicións socioculturais nas que se produce o acto de traducción. A situación lingüística da época, caracterizada por unha forte ilusión interna para unha comunidade que reivindica unha cultura con lingua propia, pero fortemente marcada polo presuizo sociolóxico e ideolóxico, vai ser esencial para entender os procesos. Na altura deses primeiros anos 80 e 90, a traducción volve a recobrar, por unha banda, ese valor simbólico para demostrar a capacidade da lingua para recibir outras literaturas, para que o alleo se xanoso, e, por outra, vai se converter en produto de alfabetización e consumo. Iniciase así a convivencia na da denominada fase filolóxica previa a unha fase comercial, non? da que falou Carlos Lema hai xa case unha década. As palabras que recolle a entrevista Que Sela Arias concede a Francisco Gil en 1994, permite entender el contexto en que se desenvuelve a traductora. Todo idioma representa una cultura y siempre que haya una cultura detrás, un idioma es capaz de generar literatura traducida de otro idioma. En esa misma entrevista, cuando se le pregunta sobre las cualidades de alemán para expresar la filosofía, Arias, asiente cultural legitimadora, responde con rotundidad: es propaganda. Repito que es una cuestión de prestigio. siempre tienen más prestigio los idiomas que se representan, perdón, que representan a las culturas más poderosas. El quichua es un idioma tan competente para la filosofía como el alemán, siempre que alguien filosofe en quichua. A traducción resultaba ser un ejercicio de acumulación de capital simbólico y como tal canonizador. Razón polacal, pensó Arias, aceptaría retos como participar na versión galega do Quixote un quixote que sairía publicado no ano 1990 na editorial Xuntanza e no que se implicaron un equipo formado por Valentín Arias, Josefa Fernández, Antón Palacio, Xavier Senín e María Xesús Senín, todo un desafío na procura dun galego do século XVI. Xela Arias, autodidacta, traductora e editora literaria de mesa, eh, durante máis dunha década ou durante unha década en edición Serais de Galicia será pioneira na escolla e fixación dos criterios ortográficos e ortotipográficos cando non existían ou cando apenas existían ferramentas normativas. Arias comezaba a ser unha profesional multifunción, traductora, revisora e correctora na mesma persoa, que contemplaba as carencias de recursos, ou que compensaba, mellor dito, as carencias de recursos con esa necesaria asesoría do traballo en equipo, un detalle que nunca esquecía mencionar nos seus traballos, nas súas dedicatorias ou nas pequenas alusións nas notas que tiñan nos, nos textos traducidos. Sabemos que os primeiros pasos como traductora foron os exercicios realizados coa obra poética de Carlos Oroza e, e da, e, xa de xeito profesional cando negocia os dereitos eh, de de Jorge Amado, non? que xa eh, comentou eh, Bragado anteriormente, indicándolle a ese autor que ela será encargada de elaborar a traducción, ainda que logo a revise un especialista, apunta a, a penapresas no seu, no seu traballo recente. O contexto era, pois, o da ausencia de fixar unha norma que causaba desacordos, pero unha norma sobre a que Xela tiña opinión. Es un contexto en no el que la traducción o galego priorizaba el conocimiento de la lengua, eh, de la lengua termo, en un tanto a la original. En una traducción, dice Ella, es muy importante el trabajo con las palabras, más del idioma de des del destino que del de origen. Es importante saber qué palabras, qué giros, de qué elementos se dispone en el idioma de destino para trasladar las ideas del autor. Con 25 años, la traductora manifiesta a favor de crear una dinámica de lecturas para crear un corpus. un subsistema dentro do sistema ao que se incorpora e co cal compite. Pero tamén, para poñer a prova a lingua, incrementar o grau de exixencia de quen escriba, eh? como dicía nesa entrevista que, que lle fixo Perozo, al introducirse en Galicia traducciones de obras universales, clásicas e contemporáneas, esto, espero yo, por lo menos, provocará en los escritores gallegos elevar su nivel de calidad. Esta pode ser la hora del principio de la gran literatura gallega. Tratábase de artellar un catálogo de textos importados daquela moi dependente do que marcaban as políticas hexemónicas editoriais máis próximas. Pois iso é tan Por iso é tan importante analizar as razóns que motivaron unha traducción no seu contexto histórico como produto dun determinado discurso cultural. Xela Arias foi unha activista con compromiso lingüístico que denunciou os presuizos sen comprecencias e inconformista. O iniciar a súa trasectoria como poeta ben antes de que traballase no cadro de persoal de Xerais, temos noticia do seu interese por traducir obra de Carlos Oroza con quen compartiría recitais e amezade tal como consta nunha emotiva carta que me cedeu a familia amablemente, na que lle envía con data do 22 do 11 do, de 1974, proponlle a Oroza, máis ben insiste na necesidade de facelo publicar en galego, a traducción de Cabalum, que logo aparecería publicada mo, en parte en Dorna, na revista Dorna. No mecanuscrito que se conserva, son a páxina, podes apreciar parte dese proceso non? de, de, de traducción e reparar na coidada atención que a traductora lle dedica aos textos, meticulosa e puntillosa con sentido do ritmo. A traducción é un acto social con máis incidencia nas sociedades periféricas e marxinais canas que se autoproponen proclaman canónicas, nas que os textos traducidos desempeñan tan só un papel secundario en relación coa produción textual endóxena. Por iso, a opinión sobre o que se traducía en galego podía e aínda pode, na actualidade, serar tanto impacto. De feito, cando se orden os medios ou debates sobre a necesidade de traducir o castelán ou dende o portugués, a traductora argumenta con convencemento e con criterio e o pouco de recoller o premio da traduzán de la Sociedad de Lengua Portuguesa en 1987, concedido por la Traducción de Amor de Perdición de Castelo Branco, declara, podía parecer que la mía era una labor más fácil, teniendo en cuenta que son idiomas de una misma raíz, con una evolución no similar, pero sí demasiado próxima. Entonces me levanté y dije lo que esto significaba para la lengua gallega como reconocimiento internacional en igualdad de condiciones con otros idiomas. Siempre lo consideraré por eso. más reconocimiento para o gallego que para mí mesma, aunque non vou a negar que este tipo de premio é bueno para reforzar el ego. Arias defendía que traducir do castelán, como traducir do portugués, axudaba a crear un patrimonio que non se podía deixar perder. Ainda que non sempre está de acordo coa inclusión de determinadas obras no catálogo, no catálogo de Serais, neste caso, no? Arias participa da necesidade de elaborar un corpus de traducción, como dicía, no cadro de persoal dunha editora con prestixio, unha entidade que dispón de capitán social abondo para establecer unha parte relevante do canon da traducción. Como actante a xente literaria privilexiada na cadeada do libro, Arias manifesta un claro interese por se ocupar de autorías vivas e implícase por gusto persoal en traer para o galego determinados textos. De feito, temos constancia de que foi ela a que tomou a iniciativa de dirixirse a Jorge Amado para traer o galego o relato infantil que xa se citou aquí, Esa correspondencia entre Amado e Arias evidencia o coñecemento da escritora con apenas 20 anos da necesidade de adquirir os dereitos, os dereitos de traducción, así como sobre cuestións que teñen que ver con política editorial de traducción. Ademais, do citado conto de Jordi Amado, prestalle especial interese a colección Xabarín, que xa se comentou anteriormente, e que presenta en público con tan só 20 anos a primeira colección de traduccións de casi 50 títulos de literatura importada con traduccións que ela encargaba e que por veces, supoñemos que por criterio comercial, entraban no catálogo juvenil. Emma Arias non deixase algunha contribución en viceversa na que dese conta do seu comportamento traductivo precisamente na sección da que ela se encargaba titulada Traducción Justificadas. Iso daría a oportunidade de coñecer en primeira persoa cal era a súa concepción dos procesos, a súa interpretación dos textos desde de, de, o seu interior, a súa maneira de traballar, en definitiva. Na súa ausencia, lóxicamente temos o máis valioso, as súas traduccións, e tamén as súas manifestacións para un discurso máis ou menos explícito nos textos ou nas entrevistas que permite obter información metatraductiva sobre o fondo coñecemento que Arias tiña do seu oficio e o pouco que lle agradaban os lugares comuns conformistas. Compre lembrar que na súa relación con obras e autorías alleas, tanto como revisora ou correctora como traductora, tiña que saber convencer co seu criterio, pero non ignora que a competencia traductora non consiste só en ter competencia lingüística, convencida de que non hai ningunha limitación nas linguas para seren traducidas. E malía ser a norma o que prima no momento, sabe que precisa de todos os registros que enriquecerán a cultura de chegada coas súas escollas. Nesa entrevista, eh, non, non é na entrevista, é nun, nun texto de Acuña, di noutra entrevista. Neste momento estou a traducir o galego por vez primeira en edición íntegra nunha lingua do Estado a novela O derradeiro dos moicanos, do escritor norteamericano Fenimore Cooper, un clásico da mal chamada literatura juvenil. É un traballo moi difícil e complexo porque nunha época na que non existía ainda o cinema, o século XIX, o autor retrataba todos, todos os detalles cunha minuciosidade embexable, especialmente no tocante a sensibilidade dos personaxes os pensamentos e os seus estados de ánimo. É un labor apaixonante e espero facer a mellor traducción posible para que en Galicia podamos coñecer en profundidade a este grande escritor do pasado século. A traductora sitúase no centro cando fai propostas, cando acepta retos e toma decisións ante os problemas e dificultades, porque sabe que traducir é unha maneira moi particular de coñecer unha obra e que a traducción sempre é unha intervención chámese explicitación, omisión, adaptación ou compensación na terminoloxía das estrategias. A persoa que xela áreas e noutras facetas tamén é, tamén o é na persoa que traduce seria, responsable, precisa, rigorosa e honesta. E así o manifesta ela tamén a áreas. Os períodos longos das descripcións en, en o derradeiro dos moicanos, as metáforas arrevesadas e mailo xeito exquisito e artificial de se trataren os cabaleiros, fai que por veces a lectura sexa estorbada. Pareceume, sen embargo, contra a opinión de todas as versións as que temos acceso, de rigor e respecto, tanto para coautor como para cos lectores, traducir a obra completa. Un texto traducido, ten a capacidade de expresar a negociación que a persoa mediadora establece entre o propio e o alleo. Esta é a súa característica máis salientable. A ficción da ausencia da traductora non é o método do que gusta Arias, que rexistra a diferenza lingüística e cultural e leva ao público lector á cultura do orixinal. Faino nos textos e adoito nas notas e nos prólogos. Un traballo intelectual evidenciado na diversidade de exemplos. Na procura dunhas relacións tolerantes e respectuosas coa lleo, Arias utiliza unha estrategia de intervención por veces nas marxes que permite conseguir que a cultura termo acepte a diversidade e as diferentes maneiras de ver o mundo. As palabras que xela Arias deixan os paratextos dan conta da súa posición ante unha ideoloxía dominante ao denunciar a censura represora. E unha vez máis, sobre o moicano di, en el caso del moicano, No solo se trata de una historia de los mohicanos, sino de toda la teoría de los indios de Fenimore Cooper. Presenta a través de este libro, presente a través de este libro. Por eso hay que meterse en la piel del autor, saber qué piensa sobre los indios y cómo explica sus pensamientos a través del libro. Personalmente, no comparto las ideas de Fenimore Cooper me parecen poco democráticas, especialmente en lo que se refiere a los indios. Claro que, en esa época, había todavía un gran debate sobre si los indios debían ser considerados personas. Pero una vez metida en el asunto, la traducción supuso toda una experiencia. También se pronuncia con voz propia y autorizada en la introducción en notas de Drácula. Sitúa no seu tempo Stoker y puntualiza sobre la polisemia de novela y e el vampiro literario y e folclórico. sobre estes traballos hai xa traballos realizados eh este este ano e bueno, eu convido a que eh vos interesedes polos traballos publicados no no número, bueno, no no libro que acabamos de editar eh pois eh que leva por título eh unha voz, moitas voces, é Arias Traductora, na que hai traballos de, de e Raixandre sobre precisamente a traducción de Dráculo, e algún traballo tamén de doutras persoas expertas, como pode ser María Raimóndez, non? sobre diferentes obras traducidas por Xela Arias e agora, digamos, recuperadas non? e refrescadas esas lecturas como expertas eh, na materia. Así pois, a traductora nada convencional negouse a ser invisible defender ideas de fidelidade. A traducción non consiste en ser fiel a un original. Non é un texto secundario nin copia. É un novo texto, unha nova lectura que por veces só se fai visible na traducción. Se dicía. Un traductor é un actor de la palabra, emplea la palabra para interpretar a obra de un autor e llevarla al público lector de outro idioma e outra cultura. El traductor Es algo traidor, pero no más traidor que el intérprete de una composición musical o el actor de una obra de teatro. Una carta de presentación para Andalucía bilingüe de Vázquez de Gay, Keymara's Meigas, se la apuntaba como de lo que me pagan por mi trabajo, como correctora de estilo, en una editorial y mis traducciones al gallego, encargadas o elegidas. Mesmo cuando estos proyectos no eran de su agrado, Arias, inconforme, es en pudor, acogíaos como un reto. As xela dos últimos anos permítenos anticipar unha profesional autónoma que de seguro procuraría textos a amarse do canón patriarcal non son as escolla de determinadas voces, senón tamén na maneira de enfrontarse a eles dende un enfoque feminista e de xénero, con todo o que iso implica de reflexión sobre estrategias lingüísticas. Entre esas obras que imagino lixidas pola traductora, entendo que por afinidade e xa fora de ausencias profesionais, Xela aceptou traducir os relatos de Angela Carter e o ancho Margar dos argazos de Jane Rice para a colección as literatas coordinada por Mario Sese Puso lle voz en galego algúns relatos de Gloria Pampillo, así como os versos en prosa de eh, O Esplín de París de Charles Baudelaire. Traballo polo que obtivo o Premio Clácio Castro de Traducción a título póstumo en 2004 e agora editado na colección de poesía de La Bento, por certo, Con o nome da traductora impreso na capa e a foto da autora na faixa publicitaria. Seguro que gozaría a observar dende a súa actitude vital comprometida, reivindicativa e transgresora como se seguen a ler a, a estudar os seus traballos de traducción que abriron camiños, perdón, os traballos de traducción, os seus traballos, que abriron camiños para ampliar os catálogos. Seguro ¿no? que gozaría a observar como melloraron os recursos e as ferramentas, como se consolidou a disciplina no marco dos estudos de traducción e como se avanzou nas reivindicacións laborais, dándolle voz ás traductoras que comezan a entrar nos libros en pé de igualdade xunto coas autorías. Moitas grazas.